Que tal, como están? Benvidos, comezamos este luns, no noso preguntoiro con deportes Imos falar da situación que atravesa a SD Compostela, unha situación complicada xa saben que o equipo está a loitar por permanecer na categoría na segunda división B Imos falar co seu vicepresidente que nos acompaña aquí hoxe no plató, Javier García Javier, benvido, moi boas Boas tardes, moi te vexese Pois como dicimos, eh, situación complicada que leva atravesando o club durante toda a temporada, agora xa estamos, eh, como soemos dicir normalmente, final tras final, colleitouse un empate na visita desta fin de semana o Sporting, un puntiño, pero a situación segue a ser preocupante, non? Como está a vivir dende a directiva? Pois como diste, casi ahora mismo si sí temos que ir pensando a final a final, É dicir, onde foi un punto, se o consideras como que a sumar, pero o punto a punto non nos vai a servir para nada, temos que empezar a sumar de tres. Onde non o partido de onde dá pena, porque deixámoslos, deixámoslos vivir. Pudimos haber ganado partido moi superiores, pero se si non metes, se si non ganas, e, bueno, pois a situación está como está, últimos na tabla e preocupados, evidentemente. Onde tocou ir a ese, a ese partido, a, a uh, ou ou foches porque, porque pero estiveches ali en, en persoa. Sí, con que sensación... Suelo ir a todos os que poido, salvo por es motivos concretos, e non vou a todos os partidos. E con que sensación se queda un... Porque é certo que levamos moitos partidos dicindo iso de mm, tiñamos que gañar e non escapousenos, pero ao final escapan e non se suman. Co cal, Con, con que sentimento se queda un tras un partido que, de, que si sí, se puido gañar, pero non se gañou? Quedas con mal sabor de boca, é dicir, porque realmente quedas con esa sensación de decir oh, que pouquiño faltou para conseguir esos tres puntos que hubieran sido moi importantes, que axudados ao do domingo anterior hubieran dado un aire de maior tranquilidade, non? E de outra perspectiva. Eh, esa sensación tuvemos ao longo de todo o que vai de temporada, pero en situacións diferentes, digamos, non? No no inicio da liga, sin sin xogar a moito, pero uf, eras capaz de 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 decir que cerca estuben e non o conseguiches, pero non estaba xogando ben. Uh -huh. Partidos moi malos, e inda así non os non os perdiches realmente porque che pasaran por encima dunha maneira desmesurada. E hombre, e agora mesmo si sí, estes partidos estás vendo que estás xogando ben que si esa a posibilidade de, de, ganar, que eres moi superior ao outro equipo, e mesmo a directiva do Sporting que estaba ali decía nos perdonaste desa vida, e é verdad, porque xogando fora da casa, que o equipo da casa teña unha sola oportunidade, na segunda parte un tiro langueiro, dis bueno, algo estuve eches facendo ben, meles mesmos decían que iban unha situación complicada, porque están, están aí, pero que foi o peor partido deles en toda a temporada. Imagino que moito tendría que ver o que fixo Compostela para eso. Nos temos que conformar con eso? Pois non, porque aquí os resultados e a clasificación é a que che marca, non? E realmente vas aí último e eso non é agradable. Ademais que, que o objetivo de principio de temporada era completamente diferente, era estar nos postos altos, loitar por estar nese playoff de ascenso, e eh, verse agora no extremo contrario, sendo o colista da clasificación loitando por non descender a nivel directiva que ademais apostabades moito por esta temporada, temporada do do compromiso, recordo ese lema, como se asume. Uf, mal. <laughs> a nadie lle agrada eso, é certo, é decir, as, as perspectivas que a nos nos trasladaron da configuración do equipo, do, dos xogadores que viñeron, das socios que había, era para que estuveramos loitando eh, nos postos de arriba. En cambio, mira, as circunstancias a donde nos levan a ser últimos e ora ter que pelear con moita dificultad para non perder a categoría, o cual sería máis un golpe eh, duro, duro de asimilar. Desde a directiva, evidentemente, queremos seguir sendo optimistas, porque hai que serlo, e é unha maneira de, de entender a vida e eh, o optimismo, pero hai que ser realista tamén. Es decir que por moito que digas, non, non, somos optimistas, levamos sendo optimistas desde que estamos aí en baixo, pero, bueno, seguimos estando. Hai que ser realistas, se a situación non é, non é agradable, e evidentemente si sí, preocupa, non? Vamos a ver ora que acontece nesta segunda volta, nesta remoreración que, que se supuxo a nivel de, de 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 corpo técnico, de de destes de xogadores que que se acaban de incorporar, a ver un pouquiño calé. Eh, si ante eh que foi o primer partido que puden ver en directo desde que está Freddy, eh a verdade é que que despois estuven con eles e hai bo ambiente, hai bo ambiente, hai hai ánimo, o equipo está convencido. Pero hai que ganar, hai que sumar de tres en tres. Pero hubo neses cambios de de plantel neste caso de xogadores, hubo algún xogador co que dende a directiva ou dende o corpo técnico, aínda que pasaron moitos adestradores, logo entraremos nesse tema. Non sei sé si se hubo algún xogador que finalmente dixera despois non nos gusta esta actitude, ou foi unha decisión puramente deportiva. A ver. Eh, cando te metes en dinámicas como a que está tendo o equipo e te metes aí abaixo eh, non é fácil, non, digamos, a, a, a situación. E, aquel que leva eso, eh, que moitos xogadores que realmente veñen con as premisas de ser grandes xogadores, de ter capacidade, e que teóricamente tamén debían ter unha certa experiencia en na segunda división B, eh, non foron capaces de, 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 asumir esa situación. E eles mismos se vían realmente moi limitados. Non, hai un, non había un problema xenerado aí no vestuario, non había mal ambiente, non había nada, pero había algún xogador, e eh? non vou dar nomes, non? pero decía, na vida me vi unha situación como esta. E iso mentalmente tamén é, é perxudicial, non? É dicir, me imagino é un caso concreto, e dou o nombre, porque realmente é un chaval que, que, que eu creo que deixou huella e que o pasou francamente mal é Orbegozo. Bebozo, o último en marchar su, si, ulti sí, pero o estaba pasando francamente mal e o sufría de verdad pero estaba obsesionado e que non había maneira, non metía e, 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 e o pasaba pero de verdad e doces detalles que dix, uh -huh. e deseando decir a ver se si o facedes mellor que eu porque eu non fixen nada, din pena un chaval que ademais traballa, un chaval que creo que todo a plantilla estaba encantada con él como compañero. Bueno, pues é un caso. E uh houve -huh. outros casos, e algún está no, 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 no plantel, que si falando alguna vez, de, nunca me vi nunha destas, deciría, verdad, é que é un peso moi importante, non, de enriba da, da, da mesa, co cual, pues, bueno, afeta todo a área deportiva, realmente, non, ao final. Bueno, pues houve que facer finalmente unha serie de de cambios, eh chegaron un bicho, eh Guillén Martí, volveu Manu Rodríguez, que xa, xa o coñecíamos, e tamén a última fichaxe dun portugués. Non sei que expectativas hai agora de que con esta remodelación e tamén coa chegada de Freddy, un adestrador que xa coñecemos tamén, que xa nos deu moitos momentos de alegría. Sí. Agora está nunha situación complicada, moita alegría non pode dar pero non sei cal é agora mesmo a expectativa que teñen. A expectativa é boa. Realmente, o que decía o ambiente en Xeral, onte, despois do partido, quedas con que quedan... Estábamos todos que esa sensación de decir mmm, que pena, non? Porque o tuvemos o alcance da man. Pero o ambiente, o ambiente é bo. É, eh, bicho un chaval, no, un chaval novo, un chaval con a calidad espectacular, cun desparpajo que, bueno, que queremos que, que vai aportar moitísimo mano, evidentemente xa sabemos o que pode dar, é un é un xogador, é un chaval moi comprometido, é un chaval que que o dá todo no campo e tamén dá unha unha, un, digamos, un liderazgo, pero si sí unha unha especie de, de forza dentro do vestuario, dentro do campo, tamén era conveniente telo. Guille, o partido que lle vin eu onte apunta maneiras moi importantes, veteranía, traballador, e ten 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 cousas e co, con João vamos a ver un pouco, pas perspectivas é eh, moi novo, pero bueno, ten unhas certas experiencias xa de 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 estar competindo e vamos a confiar que se axude un pouco a todo eso. Como decíamos, Freddy ten nesta ocasión un papel moi complicado. Eh, temos que repasar un pouco esta serie de circunstancias eh de dirección de de equipo, certo que en moi pouco tempo se deron moitos cambios pois pues, eh, marchou o secretario técnico, marchou Iñaki como adestrador. Digo marchou por non dicir eh, que foron destituídos de alguma maneira. Sí, no? sí, correcto. Eh, e eh, o secretario técnico, o adestrador Iñaki Alonso, chegou Alberto Mariano, logo tamén foi destituído, neste caso volveuse a reubicar de, de sí. onde viña, non? do equipo juvenil, No medio tamén marcharon os que formaban parte do corpo técnico de Iñaki e finalmente chega Freddy. Todas estas voltas non sei se se puideron resumir un, un pouco ou acortar, en vez de ir por tantos camiños. Porque é certo que antes de que viñera Alberto Mariano xa se falaba de Freddy, é certo que xa se coñecía un pouco o malestar dos acompañantes de, de Iñaki, e ainda quedaron máis tempo que él. Non sei se se puido facer de outra maneira. Vamos por partes. Bueno, hai dun tema do que non vou a falar, que é do, secretario técnico. Non ten nada que ver ca a configuración ten, non, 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 non vou entornar ese detalle. Eh, no resto, eh, Iñaki Alonso eh? corpo técnico que se renova o ano pasado. Hai un traballo e hai un planteamiento de futuro e crees que é o proxecto importante e fala a renovación. Empeza a temporada, A configuración da plantilla está condicionada con el tamén. Te uh -huh. de dirección deportiva, e eh, entrenador configura esa plantilla. Non sei, non sei no grado de tal, pero en conxunto. Uh -huh. El mismo traslada que esa plantilla vai estar, ten que estar loitando arriba de todo. Es decir, porque está convencido de eso. Perfecto. Es decir, empezas os partidos, eh, empezas a temporada e os partidos van como van primer golpe en Logdoño foi moi importante, porque realmente, ademais, aí, de todo o que vai de temporada, xogando ben, mal, regular, foi donde, estando ali, sentín como que nos deron un repaso, non había por donde, sacando os primeiros 20 minutos que xogamos de fábula, de aí en adiante, nos deron un repaso que se nos caen oito ou nove goles, non podemos decir nada, porque foi espectacular. Siguiente partido na casa, ganámolo con moita dificultad, que foi o Peñaspor, uh -huh. e despois xa todo o que venga acontecendo, non? É dicir, bueno, pois pues chega un momento que, bueno, pois pues evidentemente falas con o entrenador, comentas, no, oi, isto vai a ir para arriba, seguro, venga, non sei canto, hasta que a dinámica sigue sendo mala, sigue sendo mala, e te tens que plantear cousas. É dicir, evidentemente, te tens que plantear cousas. Antes de chegar a un paso de dicir, no, oi destituye, se destituyese a un entrenador, A relación que había con él era de falar moito, eu particularmente había falado moito con él. Uh -huh. Bueno, él decía que él entendía a situación, que evidentemente que a dinámica non era boa, por a minga preocupación, e, a, e, a, e, a, e, a, e o presidente, todo era a dinámica que elevabas, é dicir, non, non outra cousa. E ao final houve que tomar unha decisión por intentar dar un cambio de rumbo pero non estabas descontento co traballo porque sabías que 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 o adestrador e o equipo e o equipo técnico estaban traballando e traballando ben, pero non estaba funcionando a cousa e tratas de manter o mismo equipo técnico, tes un segundo entrenador, tes un preparador físico e manténlo. distituyes a cabeza visible. Uh -huh. E bueno, pues tes unha persona na casa que leva nos na casa que dixo, oi, pois pues mira, temporalmente vamos a, a, ver e co traballo desta xente, se si sigue traballando, se si sigue participando, se si sigue integrándose na cuestión, podemos dar un giro. Non funcionou. Non funcionou, pois, bueno, os resultados foron os que foron. Uh -huh. eh, a realidad tamén, e non podemos andar con moitas miramentos, nin moitos engaños, a xuda que tuvo Alberto Mariano, primeiro foi o tomate que lle metimos na man nos, porque foi un tomate complicado. E segundo, a axuda que tuvo desta xente de Adrián, Bo e de Pedro López Monforte non foi tampouco o que se requería. É dicir, si, aí, aí, aí xenerouse un malestar que foi cando ao final hubo que rompelo realmente e, e, e bueno, non é, non é agradable falar deso nin vivir esa situación, pero pasou porque que y... les houveran preferido marchar ao mesmo tempo que Iñaki Alonso, entendo? Bueno, sí, pero é que realmente son personas, cada un tiña o seu contrato, aquí non eran todos contratos de, de un equipo en concreto, son mm. traballadores, teñen o seu contrato e están cobrando do clú, co cual o lógico é que sigan ejercendo a súa labor. E se non están de acordo, o camiño que tendrían que decir é, non marcho, non me despidas, no non marcho non podes facer o daño que fixeron eh entre comillas, non, pero si sí, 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 se generaron e foi cando pois ao final que a cousa estaba un pouco máis tal, se apegas un giro completo a todo. Pude ser realizar antes, si sí, te intentas polo bendo club, polo vende tal, que os cambios sean os menos posibles. Tes que destituir ao entrenador, destituyes ao entrenador pero por que tens que, que, destituir a todo o mundo se si ele realmente o preparador físico e o, e o segundo entrenador mm -hmm. están aí e poden participar, pero non saleu a cousa como, como estaba previsto, dase un, un giro a todo e agora pois pues, vamos a, estamos con Freddy. Pero Freddy xa, tamén xa estivera na vosa mente antes, non? Xa se barallara a posibilidade de que volvera Bueno, ti sabes que normalmente se falan moitas cousas, se sí. saliron e escoitei moitos nombres e evidentemente recibes chamadas e opinións e comentarios de todo tipo. Si é certo que non se falora con ninguén, é dicir, a realidad é que non se falara con ninguén. O propio Freddy ou calquer outro entrenador, ningún podrá dicir, no, antes deste momento se falou conmigo para ofrecerme isto. Os rumores normalmente son os rumores, evidentemente, cando a xente decía, Freddy, nos podíamos pensar, é unha boa alternativa, como así, e creemos que, ademais, eh, yo debíamos tamén un pouco, non é a millor situación, pero realmente, bueno, él había traballado moi ben na etapa anterior, nese momento entendimos que debíamos dar un, un giro, e igual nos equivocamos nese momento. Evidentemente, equivocacións hai moitas, porque senón non estábamos donde estamos. Pues, Esa autocrítica temo la que ter. Precisamente, ia, se iba a preguntar por que finalmente se aposta por Freddy cando no seu sé, momento se decidiu que había que facer un cambio e que continuara co proxecto outra persoa e agora volvedes a él por, por iso, el, por lo por... que dís que quizáis vos equivocaste ou lle debíades outra oportunidade Pero é o fútbol, pero bueno e, cando tomas decisións te podes equivocar uh -huh. en este caso e inda que non nos hubéramos equivocado inda que realmente non hubera unha equivocación Realmente vendo, decir que é unha persona que entendemos que é da casa, porque realmente xa estuvo un, un tempo importante con nos... Sabemos como traballa, sabemos como é, é dicir, que non hai moitos peros para poñerlle. Dicir, en aquel momento planteas, pensas eh, de unha maneira e desa maneira que pensas tomas unha decisión. Bueno, pois ahora mismo... Eh, entendemos que a persona que, ademais, mellor conoce o vestuario, mellor conoce a casa, tamén sabemos que nos estuvo seguindo toda a temporada, uh -huh. que conoce os xogadores, conoce todo, pois pues dis bueno, pois pues, olle, evidentemente, é a persona que posiblemente sea máis conveniente. E ele aceptou o reto. E ele aceptou o un reto. Non sei se foi moi difícil convencelo, iso xa non o sei, pero... Non Aceptar, sei, aceptou. Non o sei, porque eu marchei de viaxe o día 11 e e o día 11 xa o estábamos baraxando a cuestión e cando me comunicaron que xa estaba tal, pasaron dous días máis, co cual <laughs> algunhas cousas eh, de meu haber aí de, de, de tal, que non as coñezo en tal, pero, pero sí... Bueno, certo que todos agardamos que Freddy teña toda a sorte do mundo, porque iso significará que o Compostela pero ten no sorte e que sae dese, dese posto ou desta situación. Eh, tamén le vamos falando moitas veces, cando veñen por aquí os xogadores, que o colchón é bastante grande porque tal e como se foron dando todos os partidos durante toda a temporada aínda ter posibilidades de salvarse, quizáis o mellor noutro no momento non sería posible. e sobre todo se si miras cantos goles levamos a favor e mm. que haya posibilidades que posibilidad, reales pues, de salvarse, mm. pois pues evidentemente para ser optimistas. Porque xa peor non podemos ser... facer, eh? podía ser peor, pero ainda dentro do que cabe, ainda hai esa pequena hombre, evidente, esperanza. ¿no? Evide si, hombre, evidentemente, eh, mira, se dis sete puntos está a salvación. Uh -huh. Nese sete puntos hai tres equipos máis. É dicir, co cual non estás lonxe de, de nada, tres, tre, sete puntos son dous partidos e un empate. E tal como está a, tal como está a loita neste, neste grupo, todo é posible ver eh, no. Para rematar, teño unha pregunta que é bastante fea, porque quería te preguntar se vería de xo so equipo en terceira? Se usis, ou nisiquera pasa esa posibilidad de pola cabeza? Ahora mismo nin devemos plantear. No. É que se si, si miramos desa maneira, xa... Non, eso sí que non quero pensar. Se si un día hai que pensalo, pensaremoslo. Pero ora mismo, mentras hai esa opción é que non... Todas as apostas están postas na permanencia. Sí, no? Si, sí, no, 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 todo está, todo está mirado para aí. Despois a, a clasificación nos pondrá onde nos teña que poñer e despois poderemos mirar para un lado para outro. Ahora mismo vamos pensar solo para arriba. Vamos a, a darlle toda a confianza aos xogadores, ao corpo técnico, que traballen todo o apoio posible e intentar que realmente teñamos ese, ese plus que nos fai falta para, para, para manter a categoría. Bueno, pois pues agardemos que podamos seguir mirando cara, cara arriba máis que, que cara baixo. Eh, Javier, agradecerche que viñeras por aquí unha vez máis o Pregunto Gracias. No, gracias a vos. E nos volvemos maña aquí na nosa entrevista, como a sempre. Gracias por atendernos.